tal? Como andades? Saudos de Iago Gordillo. Comezamos outro novo Recuncho Gamer Podcast. Hoxe episodio 48. Así que un saúdo a toda a xente que está xa no Twitch de Recuncho Gamer nesta noite de martes. E tamén a xente que nos estades escoitando ou vendo no YouTube, Spotify, iVoox e resto de plataformas. Que dome iVoox moi de Brancanevis, sonano. Non sei que opinas, Lara. Que tal, moi boas? Moi boas noites. Pois ben, nada, aquí estamos outra vez. Que cantos programas levamos xa en Madrid? Pois é 48 máis un, porque lembramos que temos aí un fora que non conta, que o de Monforte, que tivemos aí especial de Monforte, e logo hai outro episodio perdido, o que cal sería hoxe o 50, pero non, imos cargar iso para outra cosa máis especial, que este máis xente, porque, home, tres somos multitude, verdad, John, a mí, que tal moi boas? Sí, a mí parece fatal que pronunciases o nome da plataforma como iVoox, porque, por desgraza, eu prefería que non houvese Vox. A ver, por aquí son avión, so van en avión, non? So en avión. En fin, non falemos diso tampouco, que lle importa aquí, ven, xa está. Quero recuperar o chiste que acabo de facer polo chat, para esa unha persoa que vai entender o chiste ou dúas, que hai que un ollo mol son 6,022 por 10 elevado a 23 ollos. Para que non entenda, 6,022 por 10 elevado a 23 é o número de Avogadro, ou como diría Iago, no un día un xogo, protesto! Es esta. Avogadro, isto era de química, non? Isto é Sí. primeiro bachillerato química, os únicos inputs que me chegan. Moi ben. Un mol é unha unidade de sustancia que son 6,022 por 10 elevado a 23 moléculas. Por exemplo. Pois con esta aclaración científica hoxe, nada, quería primeiro preguntarvos se tedes algunha recomendación de xogos hoxe, ou algún consello así en xa para a vida. É un momento. Consello, tede tempo para xogar a xogos. Que non temos, pasámolo fatal. Vale. John? O meu consello é que xoguedes a algo que non sexa o Sony Superstars, porque estou aí agora no final, no modo difícil, ¿no? na segunda historia que desbloqueas, que non vou facer spoilers. Non por difícil, a dificultade está ben, senón por tedioso que son os bosses, que hai algúns bosses que como estás aí como 10 minutos para tal, morres e comezar outra vez outros 10 minutos. Vamos ver. Sí que sei, cando chegues ao de final de todo, se está che parecendo tedioso, se chegaches ao final de todo. Mira, teño que xogar o Mario Kart, teño que facer un vídeo de Mario Kart. Por que non está publicado un vídeo de Mario Kart? En parte por iso, en parte por outra, e aquí vai o meu consello para a vida, porque morreu un disco duro. Entón, moi importante ter algunha aplicación, un programa que vos mire a saúde de vosos discos duros, entón podedes mercalo antes, non esperar o Black Friday para mercar ese disco duro para facer unha copia de seguridade, entón non estar tirándote dos pelos, simplemente, mira, mañá temos o vídeo de Mario Kart. Pero non estou querendo morrer, outro tipo de cousas. Así que nada, imos a dando xa a xente que está pasando por aquí, como Sislax e a Ainhoa Martínez, que tamén vos mandamos a pregunta para hoxe, porque hoxe imos falar de pesca, xogos de pesca ou pesca en videoxogos, máis ben. Entón, tamén, se a xente que estades agora no Twitch queredes tamén comentarnos se vos ocorre algún xogo ou se vos saen a medida que vimos nos dicindo xogos, pois tamén está convidado por aí. Quero facer un disclaimer. Eu como persoa vegetariana quero aclarar que ningún peixe e ningún animal en xeral foi danado durante a realización deste podcast. Falamos só de mortes virtuais. Igual que matamos zombies ou que matamos xente en xogos como Call of Duty, pois tamén hai videoxogos de matar peixes, pero matar animais está mal. Matar en xeral está mal, non matedes. É o meu consello para hoxe. Moi ben. Non matedes. Se vos parece, en la que este é un podcast que en principio ten que funcionar para audio, vamos a estrear unha mini sección así para ir cantando, para irnos así máis, xa sabendo o que temos que comentar, que imos darlle a esta página que se chama Guess the Game, que adiviña o xogo, na que cada día pois poñen imaxe dun videoxogo que hai que intentar adiviñar. Nos fixemos a proba que sai hoxe. Entón, digamos que na primeira imaxe saíanos aí como unha cousa con moito píxel, dixemos, isto ten pinta de época Play 3. Demais. E despois nos nunha segunda imaxe parecía un shooter,
Alguén dixo Fallout, outro dixo, eu digo, poño yo 3, e era o 3. Entón, esta mecánica que imos seguir. Entón, a xente que estedes agora no YouTube ou no Twitch, sobre todo no Twitch agora en directo, se quedes xornos, imos darlle un de proba, vale? A ver como é a cousa. Entón, imos dar ao 548, que sería antes, e imos a cegas, non sabemos o que vai pasar aquí. Vale, e aparece aquí unha imaxe que é unha cousa morada polo teito e hai como unha teito de cristal. Que metáfora? Un show dos One Explainers que comezan tempada en breves. Mima, non sei por que estou pensando un JRPG. Non sei por que. Eu creo que... A mí este me soando a un Final Fantasy. Pode ser, verdad? Pero... Eu vou rachar e vou dicir unha cousa. O sea, polos gráficos... creo que un estadio, porque a parte de abaixo hai como uns focos aí, non ves isto? Parece como un estadio, e o ceo parece como que vai parecer como unha man dun Smash Bros. Non sei se me comprades a narrativa. Non o ves? O Brawl, o Smash Bros. Brawl sería. Porque o Melee non é... Sí, porque empezaba... o Melee... Espérate, o Melee non é. Temos aquí a... que dime Hotis. Claro, ¿no? Smash Bros. Melee. Pues estamos telendo... Estamos telendo. A ver, a mí non me soa nada do Melee. O sea, o Brawl é o que teño menos xogado de todos os Smashes, porque é o que non teño. E non me soa do Melee. O Melee é o de GameCube ou é o de... Sí, Melee é o de GameCube. Melee é o de GameCube, Brawl é o de Wii. É a miña aposta. Veña. Eu creo que vou buscar. Veña, vamos. Non é, moi ben. Imos a outra cousa. Eu creo que é o Pokémon... Creo que é un Pokémon. Espera. Ten un 80% en Metacritic. E que eu lembrame un pouco o vídeo que fixemos sobre Popping. O Pokémon, cal é o anterior ao que saliu? O último. O Sword and Shield. Espada e... Non, pero non houve un que non era como que non valía. Un polo medio, en Switch. O Leyes Arceus. O... Let's Go Pikachu non é. Let's Go Pikachu non é. Porque o estilo non é. Creo que pasa no Arceus. Sí, pero o Arceus non é, porque o Arceus pasa no pasado. Entón, os povos son medievais japoneses. Entón, isto, se é un Pokémon, sería o Espada ou o Escudo. Vale, alguén máis... Pero ti pensas que pode ser un Pokémon? Espada ou Escudo? Pero 80% ten o Espada ou Escudo, non sei. Un 80. A ver, pode ser unha tenda do Espada ou Escudo, pode ser. Alguna idea máis, Lara? Non. Pokémon Sword and Shield. Espérate, polo visto non se poden poñer acentos nos... Pokémon Sword. Sword. Non vai ser. Moi ben. Ostras, pero teño o cerebro da merda, porque eu acordeime porque digo, sóname ao vídeo que fixemos do Popping, porque aquí facía como transicións así un pouco daquela maneira, e digo, isto pareceme ao fragmento que pillamos para o Popping, pero... Wow. Tamén, pues nada, é curioso o nivel gráfico que ten este xogo, que o primeiro que pensei eu foi en xogos da época da Play 2, GameCube, Wii, sabes, non actual. Tamén hai que decir que aquí claro, que fan sí, detrás... Claro, agora recoñezo, este é o estadio do final, cando é o Gigamax, cando aparece o Pokémon Lendario, sí, claro. Claro. Hai que dicir tamén que estas imaxes que estamos tendo teñen moito zoom, co cal é normal que parece que teñen menos resolución e máis. E isto seguramente están ao lonxe e teñen moi pouca definición os modelos, que fan así cosas raras. Moi ben, pois ata aquí esta brincadeira para pillar velocidade e agora sí. Logo, se seguimos ben de tempo, cousa que non vai pasar, e lle damos outro. Así que, veña, imos con poños para música para falar de pesca. Vamos aí. Imos a baixar o volumen da música, que está aquí por arriba. Nada, iso, imos hoxe a falar primeiro de uns cantos xogos. Deste teño dúbidas, se é un xogo que é realmente de pesca ou está aí no medio. Imos falar do Dredge. Dredge. Contanos un poquinho, que vai?
Pois, bueno, pois o Dread é un xogo que saiu este ano, un xogo indie, eu estou enamoradísima deste xogo. Fixe un pequeno estudio en Nova Zelandia chamado Black Soul Games. Ti eres un pescador que acaba de chegar a Vertebra Maior, que é un pequeno pobo nun arquipélago perdido, para traballar como o seu pescador. Cando chegastes unha pequena entrevista co alcalde, o que che di simplemente é eso, que o que tens que facer é pescar e traer as capturas que teñas para venderlas ao pescador do pobo. Esa é a túa misión. A única indicación que che dá é que volvas sempre ao porto antes de que chegue a noite. Entonces ti, que é o primeiro que faz? Pois a ir a pescar de noite ou a ver que pasa por aí. E, bueno, cando cae a noite descubres dúas cousas, que aparece unha néboa moi mesta que non che deixa ver nada de nada a un palmo de distancia, e que empezan a pasarte certas cousas extrañas que o xogo lle chama sucesos aterradores. Pois empezan a aparecer rochas da nada, barcos fantasma, ollos extraños vermellos que che espían e monstruos que te atacan mentres vas desplazándote co barco. E, bueno, con esta xa de base empezas a comenzar a pescar e tal, e según avanzas un pouco no xogo, porás en contacto contigo un personaxe que chaman o coleccionista, que che encarga que xa que vas estar por aí polo mundo pescando, pois mentres se lle podes encontrar unhas extrañas reliquias que hai no fondo do mar. Esta é, pois, como comeza o xogo, estas son as misións que hai no xogo, tes dúas misións principais, a pesca e a recolección de reliquias. E bueno, como este xogo, pois é un xogo de mundo aberto, non é especialmente grande, pero ten o seu espacio, do que te podes desplazar libremente en todo momento onde queiras para pescar en distintas zonas. Entonces, na parte da pesca está unha parte importantísima do xogo, está moi desenrolado. Por unha parte, para pescar tes aparellos de pesca, como son distintos tipos de canas, redes de arrastre e nasas. E despois, pois, todos estos telos que combinar para pescar os diferentes peixes. Despois, outra cousa importante é o espazo en bodega, vale? O espazo en bodega do barco é como, antes compartí unha foto por aí, que non sei se Iago pode pôr, para que vexades como é, ou se hai unha imaxe por aí, xusto, sí, perfecto. Pois é como eso, como o inventario do Resident Evil, no que tes uns cadriños, uns espacios, no que tes que ir colocando pois todo o que levas no barco, incluído a pesca, e unha vez enches ou non tes máis sitios para colocar, tes que volver a porto e vender todos os peixes. E despois todos estes aparellos e cousas para mellorar o barco poden seguir mercando nos diques secos tanto do pobo de Vertebra Maior como noutros portos que te vas atopando por aí polo camiño. En canto as capturas, en canto os peixes e si, pois tes moitísimos tipos diferentes de peixes para pescar e además atópanse moi diferenciados, que son pois tes peixes de superficie, peixes oceánicos, peixes abisais, peixes de zona de manglar. Para todo isto necesitas diferentes aparellos para poder pescalos, e para que todo que sean crustáceos e tal, pois tes que usar as nasas. E despois tamén o xogo ten ciclo día e noite, co cal hai certas especies de peixes que só vas a poder pescar pola noite. Por exemplo, se vas ás luras, pois hai que ir de noite. E así, e a verdade é que está super ben desenrolado. E despois hai outro tipo de capturas que empezas a topar según avanza o xogo. Vas a empezar a pescar uns peixes que son moi extraños, que lle chaman aberracións, que son como unhas extrañas mutacións dos peixes normales, que vas ir atopando por aí, e a verdade é que son bastante perturbadoras velas, e teñen un diseño curioso.
E, ademais, tes unha enciclopedia que según vas pues, atrapando todos estos peixes, vas enchendo, incluídas as aberracións, e vas completando. E se te estás en modo completista, pues, a encher aí a enciclopedia. E, bueno, despois tes certas misións secundarias que tamén están moi ben, como pode ser desde rescatar náufragos ata facerlle recados a xentes dos povos das illas polas que vas indo, buscarlle a uns extrañísimos tipos con túnica uns peixes para que se os coman, en fin, misións así variadas para que disfrutes o xogo. E bueno, non moito máis. A mí este xogo encantoume. A verdade é que disfrutei moitísimo con el e ten un extraño equilibrio entre a tranquilidade da parte de pesca do xogo e o relaxado que é o ben que o pasas facendo con todas, ca parte de terror, a outra parte do xogo que che pon todos os pelos un pouco máis de punta. Fai un equilibrio aí moi chulo entre as dúas cousas e o fai moi ben, así que nada. Así que se queredes probar a relaxarvos e despois morreros de medo a cachos, pois a xogar ao Dredge. En que plataformas o temos? Entendo que nas actuais. Creo que están pues, en todo ahora mismo. PlayStation, Xbox, sei que está en Steam, así que están para Switch, para Nintendo Switch tamén, así que están todas as plataformas. Quería comentar, bueno, non é un xogo moi longo polo que estou vendo, porque este gameplay que temos aquí son 5 horiñas. E logo tamén a mecánica de pesca lembra un pouco os xogos de golf. Sí, ten ese marcador de como pescar e tal. Sí que ten algúns xogos de golf ou dese estilo. Ten ese puntiño, sí. Pois queda esta primeira recomendación. Dicíanos por aquí que este está por aí nos Game Awards. Logo falaremos dos Game Awards tamén rapidamente, brevemente, que tamén tevíamos aí anuncios esta semana. Imos saltar deste Dredge a outro tipo de pesca, non, John? Si, o primeiro xogo de que vos quero falar é un xogo que está exclusivamente en plataformas para móvil. Está en iOS e en Android. Felizmente non hai versión para consola. Non podemos xogar na PlayStation 5, nin 4, nin na Switch, nin nada. É un xogo que ten unha mecánica, é un xogo de pesca, de lanzar a cana, que ten unha mecánica un pouco diferente a outros xogos de pesca. Básicamente consiste en que tú vas vendo diferentes personaxes que queres pescar, non? Diferentes cousas para pescar. E só que claro, eu xoguei en inglés, entón non usan picar cando consegues, usan outra palabra. Era match, creo que é a palabra que usan. Entón, cando tes o match, entón tes que recoller o que ven sendo, non, a tanza, non, o fío, tes que ir recollendo para, entón, nese momento, pode ser que se solte, entón, que se desfaga todo e desapareza, ou que consigas atraelo a ti, e xa entón despois, pois, comelo, non? Comer o que ven sendo o peixe, non? Este xogo poderlo encontrar na Google Play Store ou na tenda de iOS, chamase Tinder. É un xogo que eu lle metí moitas horas, sou un pro prácticamente neste xogo. Ben, feita a brincadeira, vamos falar agora dun xogo de verdade. Digamos, a mí Simon no hit. Esas... Temos que ver como funciona. O da Tanza non o lembro de todas maneiras, Sí, porque nesa parte convértese nunha aventura de texto como as antigas, sabes? Vale. Claro. Entón, vai para a dereita, vai para a esquerda, pois aí tes que, mediante o texto, ir recollendo para, finalmente, capturar a peza e papar. Ou papalo, ou papale. Pokémon! Pokémon! Porque claro que sí, de que vou falar eu se non é de Pokémon? Pois, os xogos de Pokémon desde o principio teñen mecánica de pesca. Desde os primeiros xogos de Pokémon, os Pokémon en Occidente azul e vermello, teñen hai os Pokémon que son de auga e hai uns obxetos que son 3 tipos de canas diferentes, non? A cana abella, Old Road, a cana boa, Good Road, e a super cana, Super Road.
Road non se pronuncia así, pero ROD, non sei como se pronuncia, por qué? Non sei falar inglés. É o que ten. Entón, non sei se tes por aí algún vídeo para ir ilustrando. Básicamente, tú vas a unha zona que teña auga, utilizas o obxecto e entón pica un Pokémon. Só que por un erro de programación, un bug que ten os xogos de Pokémon, tamén podes usar isto para pescar en sitios que non son auga, como, por exemplo, as estatuas que hai nos xinasios Pokémon. Aquí podemos ver, nestas imaxes, a xente que estea vendo, como está a personaxe pescando nun xinasio Pokémon. E como curiosidade, na maioría de... Igual tamén xogando outro xogo de antes que tamén se usa moito no xinasio. Claro. Tamén pode ser. Vamos a ver. Ben, e entón, aquí podes ver, quen estea vendo o vídeo, pode ver que no xogo en inglés, cando pescas, pon The Hooked, nome do Pokémon, Attacked, non? The Hooked Krabby Attack, por exemplo, neste vídeo que estamos vendo. Na traducción ao castellano, pois alguén tivo, non sei, pois, a ver, os xogos de Pokémon, os primeiros xogos de Pokémon, son coñecidos por ter unha mala traducción ao castellano. Tipo Final Fantasy VII co seu Alle Boy, pois o Pokémon co seu defensa mucho bajo. Non? Pois ten este tipo de traduccións. Entón, hooked, que significa, que en galego pode ser traducido como fisgado, enganchado, agarrado, ligado, preso, segundo o contexto. Picou, neste contexto sería máis picar, non? Porque os peixes pican. Pois, a traducción de hooked Magikarp attacked, por exemplo, en castellano é el malvado Magikarp atacó. Cousa que é moi curiosa porque cando tú estás pescando Pokémon, todos os Pokémon que capturas, que pescas, son malvados por algún motivo. Ata aquí todo o que tiña que dicir sobre a pesca nos xogos de Pokémon. Despois, en xogos posteriores, a pesca é un pouco máis refinada. Nalgúns tens que facer un quick time event de darlle o botón. Pescas así como dedo pequeno non hai, non? Efectivamente. Nestes primeiros simplemente o obxecto xa está. Noutros tens que facer un quick time event de darlle o botón no momento en que pique, en que saia unha admiración para poder picar. En xogos como Pokémon X e Y da 3DS, pois pescando podes facer combos para conseguir Pokémon Shinies e cousas así, pero isto é cousa para a xente que lle gusta moito Pokémon, tampouco ten maior interese. O importante é que podes pescar Pokémon en Pokémon, e isto todo o que teño que dicir, porque sou un pesado que sempre falo dos mesmos 4 xogos. Moi ben. Imos ir co seguinte xogo e a ver se esta música nos ambienta no que nos vai falar Lara. Non sei se acertei la. Sí. Ben. Nunca se pode fallar con estas cancións. Pois, bueno, pois por os que xogamos a xogos da saga Zelda, pois saberemos que teñen un minixogo incorporado de pesca, que empezou co Link's Awakening, que eu creo que aí John, que xa falou del, le controla un pouco máis. Eu xa xoguei o Ocarina, entón do Link's Awakening non é bastante sencillo, non? Sí, é dicir que os xogos de pesca existen na saga de Zelda porque un programador chamado Kazuaki Morita, cando estaba programando Link's Awakening, dixo: a mí gustame moito a pesca, vou meter un minixogo de pesca. Punto. E como despois gustou, ese mesmo programador foi o que programou tamén o xogo de pesca no Ocarina of Time, do que vas falar. No Link's Awakening, nada, é un minixogo moi sinxeliño, en 2D, simplemente, pois, lanza cana, podes pescar, o único que ten é que hai un fragmento de corazón que eso podes conseguir nese minixogo, pero realmente non ten importancia no que ven sendo a grande trama do xogo. Simplemente foi o fundamento para que futuros xogos de Zelda tivesen como unha característica moi recorrente os xogos de pesca. Como, por exemplo, no Ocarina of Time, non, Lara? Sí, no Ocarina of Time, que foi onde eu empecé, pois sí, tes unha zona de pesca, pero que tamén, vamos, non ten unha vinculación co xogo, é un pouco para desconectar o xogador máis ben. Sí que tes algunha misión
Si que se conseguías pescar certo peixe dourado, pois tamén creo que conseguías unha peza de corazón, pero bueno, é moi sencilliño eso, e tamén para cortar un pouco, pois, como en moitos outros xogos que teñen estes minixogos de pesca para cortar un pouco a monotonía e que o xogador faga outras cousas, non? Que normalmente son moi sinxelos, eso, aquí vas a un sitio onde che podías alquilar unha cana. Nada, seleccionabas un peixe, tirabas a cana e despois tiñas uns movimentos para intentar pescalo. Eso, non tiña moito máis, pero eso, converteuse como nun precedente en nos xogos de Zelda, e se non me equivoco, teño aquí un pequeno listado, saliu tamén no Twilight Princess, no Phantom Hourglass, no Majora's Mask de 3DS, e no Breath of the Wild tamén se pode pescar, verdad? Se non me equivoco. Imagino que sí, pasa que a mí non me deu por aí. Vale. pero si ten pinta, o sea, se pode cociñar. Sí, pues creo que... Se pesquei cas mans, seguro. Bueno, pois aí está. É así, a verdade é que é unha destas cousas moi recurrentes pues nos Zeldas. Sí, sí, o que está dicindo os comentarios, sí. Por alusións, salvo o Wind Waker. No Wind Waker non pescas, pero sí que é verdade que tes o gancho para coller cofre. Ui. Bueno, unha serie de cofres. Caúsonos aí da conexión, ahora está vindo en breves. Vale, hola, esto aquí de novo. Sí, pues iso, usando o gancho hai un tipo de pesca para conseguir cofres e conseguir mapas de tesouros, pezas do Triforce e cousas así. Que sí que está máis inserido tal, non pescas peixes, pero pescas cousas. Que bo notar... Wind Waker de GameCube, xogazo. Que a ver se fan... Vai caer remake. Vai que remake. Cando non teña cousas que sacar Nintendo, sacou o Skyward Sword este. Pero é que o remake xa está feito na Wii U. É coller os remakes do Twilight Princess e do Wind Waker da Wii U, port a Switch, e diñeiro gratis. Sí, porque o GameCube non ten pinta que iso vai andar los de gratis. Bueno, de gratis en reasfas polo online expansion pack. Non, se ven o que están facendo con xogos como Metroid Prime ou Pikmin e tal, están facendo remakes ou ports. E nada, estábamos vendo esas imaxes de Ocarina of Time, falamos do ano 98, se non lembro mal. Sí. Malo dato, creo que sí. E outro xogo do ano 98, que tamén ten pesca, é o que nos trae John, pero pasa nun sistema un pouco superior que sería a Dreamcast, verdad, John? Dreamcast. Froggy. Neste caso tamén sería para desconectar, como di Lara, pero de outra maneira. Para desconectar, para querer desconectar meu da vida. É o que vale ese minixogo. No Sonic Adventure é o primeiro xogo de plataformas de Sonic en 3D, digamos, realmente. Houve outras tentativas antes, pero bueno, este foi o primeiro que saiu. E para estender o xogo, decidiron que houvese varias personaxes diferentes, cada personaxe con unha xogabilidade diferente. Entre as xogabilidades está Big the Cat, a personaxe de Big the Cat, que é un gato, como o propio nome indica, cat, e é grande, como o propio nome indica, big the cat. Non pensaron demasiado nome. A xogabilidade basease... Na historia tampouco é moi importante, simplemente é un gato que ten como mascota ou amiga, non sei, unha rá, que se chama Froggy, e esa rá, pois... Sí, esa rá fuxe e acaba comendo unha esmeralda do caos e cousas. Non é moi alá. Espérate, que agora que se nos caeu todo. A ver se nos volve John por aquí. Se non, sigo contando eso, ok? Sí, hola, boas. Sí. Hola, boas. Hola, son Diego Gordillo, de Recuncho Gamer. Isto é un día un xogo. O que dicía, non é moi importante no que ven sendo o enredo a trama do xogo, é a parte que a historia é menos importante, pero para compensar que a historia non importa, a xogabilidade, en cambio, é unha auténtica bosta, é unha merda, baseas en que, basicamente, tes que pescar a rá, que non sei por que tes que pescala, porque supón que a tua mascota, a tua amiga, supón que quere estar contigo, non quere fuxir de ti, pero tes que pescala. E non é tan malo, a verdade é que a maneira de pescar non é moi difícil ao principio, non? O que
o que é pescar a ra, tens que moverte por unha escalera en 3D, ir aos sitios, lanzar o que é a cana e pescar esa ra. E iso non é difícil. O que é o xogo básico non é difícil. É un pouco, pois, rompe o que ven sendo a progresión do xogo, un pouco, pero non é excesivamente difícil. O problema ven que para conseguires todos os emblemas e completar o 100% o xogo, non chega con pescar esa ra, senón que primeiro tens que facer diferentes desafíos que consisten en pescar peixes cada vez maiores antes de pescar a ra. E pescar eses peixes que son grandes é difícil, é aborrecido, é tedioso. Eu lembro que eu pasei este xogo, a primeira vez que eu pasei por completo, 100%, foi durante o confinamento. E eu lembro que eu estiven, pois, eu puña un podcast de fondo e estiven, pois, non sei, 3, 4 horas, 5 horas, non sei, moitas horas eu ali escutando o podcast e lanzando a cana, nada, lanzando a cana, nada. Non vos lo recomendo. Se xogades o Sonic Adventure, que tens que xogar porque é un xogo moi bo, non o completedes ao 100% e a historia de Vic, pois, non lle pagades moito peso. Facede o mínimo posible para ter o final bo do xogo e xa está. Non vos matedes. É algo que engadir, Iago? Máis ou menos o que dixeches. Sí que é certo que, o sea, no seu momento os gráficos da auga, porque ao final tamén este xogo, como é dos primeiros que se en consola, pois era un pouco esa mostra de potencial gráfico e tal. Entón, a auga sí que pois estaba aí un pouco máis traballado que víamos no Zelda. Dinos por aquí Range Hunter, o de Big tes que ir a un sitio concreto para pescar ese peixe. Concreto. Sí, pero seguen por unha zona, pero claro, vai ti adivinar e logo que non che rompa a cana e coa súa consecuente pérdida dunha vida. Perda unha vida, porque, en fin, un latazo, como di por aí Range Hater. Pero, sí. Bueno, contamos que pasou a Big, resumindo rápido, no Sonic Adventure 2 xa non só aparece como easter egg, aparece agochado aí en puntos do escenario, non se pode manexar nada. Bueno, creo que logo no modo battle aparece aí con personaxe. Digamos que está un pouco apartado de toda a vida lúdica dos videoxogos ata o máis recente Sonic Frontiers. Sí. Porque, por algún motivo, no último xogo 3D de Sonic, porque o último xogo de Sonic é o Sonic Superstars, no último xogo 3D de Sonic, o Sonic Frontiers, decidiron rescatar... como Sonic Breath of the Wild. Sonic Breath of the Wild, ou como... cal era outro xogo... Sonic of the Colossus. Sonic of the Colossus. Vale. Sí. Porque Sonic, se fose Shadow o protagonista, sería Shadow of the Colossus e sería perfecto. Aparecen Sonic Heroes tamén, é certo que non o dixemos. Sí, no Sonic Heroes, no Team Rose, xunto con Cream e Rose, é verdade. Sí. Cream e Amy Rose. Non te metes con Sonic Heroes, que mola moito. Ben, en Sonic Frontiers estábamos a falar. O último xogo. O Sonic Frontiers, porque claro que sí, tiveron que meterlle un minixogo de pesca. Existen xogos, en xeral, na vida, non, que teñen diferentes modos de xogo, non? Existen os free to play, os pay to win. Pois o Sonic Frontiers, digamos que é un xogo fish to win. Porque se usas o minixogo de pesca, podes non facer máis nada no xogo prácticamente. Todos os ítems coleccionáveis e todas as cosas que podes conseguir neste minixogo de pesca. Que acontece? Claro, para xogar no minixogo de pesca necesitas ter unhas moedas violetas. Pero para conseguilas hai un evento que acontece aleatoriamente nas noites do xogo, que é como unha especie de... Como os anuncios de YouTube. De jackpot ou así, en que podes conseguir facilmente centos e centos desas moedas, de maneira que, se non te apetece facer outras cousas, para pasar o xogo, podes ir ao minixogo de pesca, que o que fixen en unha última illa, en Ouranos, chámase. Sí, na última illa, pero na original, non na do DLC, o sea, xa na primeira versión da illa, porque xa estaba aborrecido, o que fixen foi ir aí, pescar e tal. E realmente, a mecánica da pesca, desta vez, é moi sinxela. Non tens que pescar realmente, o único que tens que facer é un quick time event. É darlle o botón no momento en que un círculo estea dentro de outro círculo, e xa está. E basicamente, niso consiste. É basicamente a do Dredge, só que con outra interfaz un pouco, pero o concepto é darlle 2 veces o botón. Sí. Unha para que pique e outra para sacalo da auga.
Sí, non ten moito máis. Teño que facer un comentario aquí. Eu non teño capturadora de vídeo, entón eu non pude capturar o meu propio footage do xogo para por aquí neste podcast. Entón fun a YouTube para buscar o gameplay do xogo, obviamente na lingua en que xoguei, no galego tropical, no galego do Brasil. E resulta que no YouTube, como me recoñece que teño unha IP do Estado opresor español, cada vez que busco vídeos non deixa de porme todo o tempo vídeos en español. E busco Sonic Frontiers portugués gameplay e que aparece? Gameplay completo de Sonic Frontiers en español. E eu, España, sólteme o brazo, por favor. Eu teño configurado o Windows en galego, teño configurado o navegador en galego, teño configurado o YouTube en galego, puxen como localización Portugal, xa para evitar precisamente isto. Pero nada importa, porque como recoñeza que teño unha IP do Estado opresor español, pois sempre vai mostrar vídeos en castellano. Estou farto da imposición lingüística do castellano. Por favor, deixádeme desfrutar das cousas na miña lingua. Se está. Ai. Que iba a poñer a señora Comandera berrando, pero non me dá. Ata aquí o discurso. Mira, dixeche xa en formato vertical, xa podes pasar para stories e demais, xa se vai perfecto. Sí. Xa, sí. Realización top. Mencionar e afondar sobre o que diste, que eu, digamos que este xogo intentei speedrunalo de alguma maneira, un poquinho. E digamos que o que diste Fish to Win é literal, ou seja, as mecánicas, a rota máis curta para pasar o xogo é pillar unha serie de moedas que na última illa, como ben dixeches, faz que a última illa pois ventilará a base de desbloquear cousas na pesca. O sea, é ese nivel de... Que triste, un pouco triste eso. Se speedrunar, pero bueno, a última illa xa está. Sí. Está ben, o xogo a ti gustou ao final. Por certo, espera, digo polo frame rate, porque igual ves que hai moi fluido, porque na Switch... Sí. Pues xa está, ata aquí. Sí, espera, pongo un comentario este último que acabas de por. Sí. Yo xa pode limpar a cara de azul. Sí, pero mellor ter a cara pintada de azul que ter a cara vermella de tela tanto cara ao sol. Se está nos quedando un pouco cargado isto. Tócame a min. Bueno, non teño nada preparado. Veña, seguinte. Pois eu, xa que estamos falando de xogos de pesca, claro, aquí de momento ainda non falamos moito, que non sei se en algún da Wii, non falamos moito do que ven sendo a recreación máis cénica, un pouco xa o que ven sendo os controles de movimento. Entón, antes de meternos directamente nos controles de movimento, vemos en experiencias máis inmersivas de pesca videoxogos. Por unha parte, quero vos presentar unha maravilla, neste caso recollida na canle de Gaming Historian, moi recomendable tamén, se vos ofreces a que está en inglés. En este caso, temos o Game Boy Pocket Sonar. Que quere dicir que isto? Pois era unha cousa que iba no cartucho, na zona de cartuchos da Game Boy, e que, basicamente, é un sonar para ir de pesca de verdade. Isto quere dicir que é un dispositivo que metes na zona dos cartuchos e aí, basicamente, tiñas unha especie de esponxa que lanzabas para o mar e no dispositivo da Game Boy aparecellache pois, un sonar de se había peixes ou cousas polo mar onde lanzabas. A ver, como ben podes supoñer, pois moi sopo Xapón, ven con un cable longo para lanzar ben aí a cousa para o sonar. Tes unha fundiña tamén para que non se che molla a Game Boy, non vai a ser. Foi un pouco o antecesor de que ahora a xente leva o móvil aí colgado, sabes, como no pesco. E nada, pois tes aí un periférico para ir de pesca ca Game Boy. Que isto era, lembremos que nos periféricos todos nos 90, eu creo que ainda máis que hoxe, porque agora co Joy-Con pois xa vas facendo todo. Valche de tixola, valche de raqueta de tenis, valche de cana de pescar, pero nos 90 cada cousa tiña que ter a súa propia forma. Querías ver a tele nunha Game Gear, pois tamén tiñas a súa cousa para poñer no cartucho. Na Game Boy, isto, lembremos que había Game Boy cámara. Pero bueno, hoxe non estamos falando diso, porque hai máis periféricos relacionados co mundo pesca. Entón agora temos que ir outra vez a Sega Dreamcast, en este caso, para que vos fale do Sega
Dreamcast Fishing Controller, ou Fishing Rod, creo que en algún territorio tamén ten ese nome. De que estamos a falar? Pois dun mando, non sei se exactamente con forma de cousa de pescar, o sea, de cana de pescar, pero temos temos unha gran pescar, que neste caso estamos vendo imaxes da cana de Roller Vision Studios e que non sei por que vai vestido de Jedi. Pero que decir, por que hai un Jedi? Sí, que non vos despiste ese dato. Pero vai vestido de Jedi porque pode, e xa está, non necesita máis justificación. Ten o poder da forza de pillar unha cana de pescar. Vou ver aquí unha imaxe máis preto. Básicamente era un dispositivo que tiñas como, non sei como se chama, o de recoller o fío, a corda, e logo tiña un analóxico e os 4 botóns principais de Dreamcast, que son coincidentes cos que agora ten Xbox ou Nintendo. E tamén tiña sensor de movimento, quero dicir que, segundo movíamos, afectaba no xogo. Principalmente, cal era o xogo estrela co que acompañaba e todo isto? O Sega Bass Fishing era un deles, e tamén, por exemplo, Real Fishing Wild, o Sega Bass Fishing 2. Sega Bass Fishing, en concreto, ven dunha recreativa, era en un arcade. Este chegou a Europa, que podría parecer que é unha cousa que, bueno, desta cousa que saen en Xapón e quedan ali, no, pero Sega Bass Fishing o 1 saen en Europa e tédelo en Steam. O sea, non sei que tipo periférico está, pero é un xogo que a día de hoxe te dou en Steam dentro da colección de xogos de Dreamcast que hai en Steam. O cantos máis de... O Seaman non conta como xogo de pesca, non? O Seaman tamén tiña un periférico con un micrófono. Eso é unha cousa... Non, é ese, non? Ese do micrófono. Sí, ese. Esto é outro día. Entón, claro, podías empregar nalgúns outros xogos que non fosen de pesca? Técnicamente sí. Que pasa se intentamos meternos Sonic Adventure nas fases de Big? Pois no momento que tocas o chisme da corda, bótate do xogo. Non podes seguir pescando. Non vale para Sonic Adventure para xogar de pescar, pero creo que sí para mover. Podes mover a Sonic por aí. O sea, podes xogar como Sonic mellor que con Big. Creo que con Sonic podes mover a cámara, se moves o chisme, se moves a cana de pescar co brazo, moves a cámara e xogando con analóxico, pois mira, podes pasar a primeira fase do Sonic fácil, porque tes o analóxico e tes os botóns para saltar e demais. Que máis xogos? Un que iba moi ben, o Soul Calibur. O Soul Calibur, pois podías, aí sí que era un pouco casi xogar a cousas da Wii, un xogo de loita. Agora entendo por que vai de Jedi. Si que parece que está facendo co espada láser. Efectivamente. Logo tamén, isto, es que non sei se está neste vídeo. Sí que está. Tamén descubriuse despois, non me habían anunciado, que se podía xogar como se for. Isto sí que xa un pouco máis como Wii. Podes xogar Virtua Tennis coa cana de pescar. Claro, tiñas que mover a personaxe, creo que co analóxico, pero o que creo que para golpear... Pasa unha mago. Podes ter a tua fantasía. Digo, teño que pescar, pero quero ter unha tal. Isto suma a fantasía de exemplo que dixen antes, que podías ter unha tixola, unha raqueta e unha cana de pescar, porque neste xogo no Virtua Tennis tes unha raqueta que é unha tixola. Entón aquí xa xuntamos esa metáfora que fixen por comezo sen tela preparada, pero xa lembro que aquí está 3 en 1. E chegados este momento, pois podemos falar de xogos que falamos antes do Sega Fishing Bass, que están especialmente dedicados un pouco a pesca, que chaman deportiva, xa non entramos en matizar ese termo, pero bueno, que se emprega. E hai outros cantos xogos que están neste eido, verdad, Lara? Sí, pois eso, hai uns cantos xogos que son específicos simuladores de pesca deportiva, por así dicilo, e un deles que ten así pois, unha historia longa son os xogos da saga Rapala, que Rapala é unha empresa finesa de produtos de pesca deportiva que decidiu nun momento dado pois eso, facer xogos pois para xente que non pode sair da casa, como decía ya ao principio, como FIFA igual. E comezou en 2005 co primeiro que sacou, que foi o Rapala Pro Fishing, e despois sacou pois, uns cantos máis, Tournament Fishing, Fishing Frenzy, que era solo para Wii, o Wii Fish, que era exclusivo tamén de Wii, o Pro Bass Fishing, que tiña dúas versións, unhas para Wii e outra para PlayStation e 360, o Rapala for Kinect, exclusivo para Xbox 360 para xogar co Kinect,
o Rapala Fishing e o último que saliu que é o Fishing por series, porque creo que saliu pues, en 2015 ou unha cousa así. Vamos, que ainda teñen uns cantos. Claro, que quero dicir que existe outro xogo menos coñecido que quedou aí nun limbo que ao final non sacaron, que ian facer, que era como un spin-off do Rapala, pero en vez de con peixes era con cabalos e era o Rapala das bestas. Este era ok, aí queda. E por que non falamos? Claro, porque Rapala é unha marca, o sea, sería como Adidas Soccer, pero logo tamén existe outra cosa que era o Cabela. Sí, Cabela é unha marca estadounidense de artículos de caza e pesca, pero en unha empresa super xigante, e tamén ten videoxogos creo, non sei se de pesca, pero de caza sí, que son os Cabela, que son uns cantos por aí, que son simuladores de caza. Sí, pues é eso, igual que estucos de pesca. Chamándose Cabela e Rapala, podendo facer xogos de salóns de peiteado, de cabeleireiras, por que se dedican a facer xogos de matar animais? Non des ideas para posibles podcasts, que ahora vou querer facer un de cabaleiro. Ollo, que temos aquí unha ameaza. Aproveitamos para lembrar que temos Patreon, patreon.com/recunchogamer, que... Iso, lembrade, sede Patreon e non sexades Patreoff. De acordo? Vou facer este chiste durante moito tempo, ata que haxa, non sei, 1000, ata que Iago poda vivir exclusivamente do diñeiro que lle dé o Patreon, eu vou seguir facendo este chiste, de acordo? Sede Patreon e non Patreon. Bueno, pois aproveitamos tedo tamén a descripción do vídeo en YouTube e en Spotify, e tamén a xente que está agora no Twitch, no chat. Twitch? Chat, non sei falar. Por favor, poñede o Patreon para que aprenda a falar. Seguimos. E con isto xa estaría, creo que os xogos de pesca, non? Eu creo que xa se queren ampliar, que nos chamen de Jara e Sedal tamén para que poñen no Patreon e facemos un especial do resto que queda por aí. Se vos parece, facemos un rápido que es de game e logo imos car respostas dos ouvintes. Como vos vedes? Veña, foi rápido. Veña, vamos aí. Portámonos moi ben hoxe. Aproveitamos que temos xa ir seleccionados uns cantas mensaxes da xente do Twitch. Nada, poñeremos veremos tamén o que nos deixaste no Instagram, pero imos facer. Quedamos aquí que adiviñamos o Fallout 2. Fallout 3 era. E imos ir agora a ver que xogo hai. Tamén no chat pode xogar e tamén, pois eso, que estes vendo no YouTube, xa sabedes que os martes é o momento para somarvos estas cousas e tamén algún luns. Estamos facendo isto. Imos con isto. Tamén algunha terza-feira, segunda-feira, e esas cousas. Efectivamente. Ostras. Vale. Xa sabes cal es. Non. Pero tes unha sospeita, mima. Non, estou analizando. Skyline. A ver, aquí hai un Skyline. Pero eso tamén pinta ser como estas caixas, esferas de CEO, non? É unha cousa que non é poligonal ni nada. Sí. E logo hai como un plano cun pouco de erva e demais. A mí está pegando vibes de PlayStation 1. Pero non saberé. Entre un ou dous. Diría que un, pero que igual teña moito zoom. Claro. Pode ser dous. Que me están dando vibes de GTA 3, pero non vai ser, porque xa saiu. E que me están vendo outra cousa. No chat se tedes alguna cousa. E demais, é que me está vindo a min. Bueno, en fin. É que non sei, poñemos GTA 3, non vai ser. Non se me ocurre nada. Pon GTA 3. Pon GTA. Gran Turismo. Gran Turismo. Diremos que non é porque este xogámolo e xa saiu o GTA 3. Parecíame mal que volveron poñelo. Din por aí Spider-Man. Veña, vou poñer. Un saúdo a Gabri. Ahora que dixetes o de Gran Turismo en vez de GTA, un saúdo a Gabri Fuentes. Mirade o seu un día un xogo que mola moito. Vale. Temos aquí pistas. Pon enemigos, aquí un couso con enemigos 3 e non ten puntuación de Metacritic, o cal podría ser de PlayStation. Sí, época PlayStation 1. Podría ser, o sea, é tan antigo que non foi puntuado ou non é coñecido, non sei. Vale, vou xogarme aquí unha. Road Rush o de Play. Cal era? 3D. Road Rush 3D. Non é. No. Pero é PlayStation, veña. Adiviñei que era PlayStation. Veña. Calypso, ostras.
Twisted Metal. Calypso. Eu vou dicir Twisted Metal. Tedes enemigos... Non foi puntuado a Twisted Metal. A min Non sei. tamén... Eu non tive en play, entón non sei. O Pepsi Man... Non pi- Shadows Calipo. Calipso, pon aquí. Ai, Como vedes Twisted Metal? Calypso, no te rajes. Vale. Twisted Metal, vale. Twisted Metal, veña. Parece raro que non este puntuado, pero... Metal, Twisted Metal, 1. Destruction Derby, ahora digo. Joder, Non sei, Ostras. teñen turbo. Combate de vehículos. Estábamos aí, estamos Twisted Metal entraba dentro do que é. O Pepsi Man non é, entón. O Carmageddon saiu para play. Carmageddon sei para Play, pero eu diría que non é nin polos no. gráficos. No, tiña outros Aparte- gráficos. Para Play 1 non estou seguro se saiu. Ostras, espera, eu estes, joder, soname moito, pero non dou. Non dou. Calypso R. Espérate que isto me está dando Carmageddon vibes, Era Sí, iso que me estaba a que mí queres? facendo tal. Un poquiño. Non sei. Bueno, podemos... Non fui puntuado. Combate de vehículos. É que creo que a interfaz non é, pero é posible que a cambiaran, porque eu xogo de PC. Entón é posible que a cambiaran. Non É que este me dou vehículo en conta. concreto non é de principais, pero este de aquí podría ser. Probamos o Veña, Carmageddon. dale Carmageddon. A ver, a cousa é acertalo, A cousa é acertalo. Tampouco aquí empantara moito. E o Twisted Metal 2, Ah, que se non é un. Pois É porque non me vou a vaca. isto é do Twisted Metal, non? non caio, Nunca- non xoguei nunca ese xoguei. xogo. Espera, Non. se é amarelo quere dicir que acertamos o xogo, pero non, o sea, franquía, pero non o xogo. Isto é novo. Ah, pode ser. claro. Vale. Ah. Vale. Isto é novo. Isto non pasou, que antes non pasaba, Twisted Metal, pois imos polo 2, porque non vai ser, según non é, que debe ser de un ano antes. Seguiron bastante pegados, que me soar. Efectivamente, Twisted Metal 2. Moi Vale. ben, pois andábamos aí, moi ben. Moi Pois ben. aquí está, o que es de game 547. Cando aceptamos a primeira, moi bo. Pero está ben, está aí entretido. Pois aproveito para poñer aquí ráfaga musical e imos cas vosas respostas do... Ráfaga. Ráfaga. Joder, me vos esta música. Claro. E a música artesana boa para falar. De que esta música, Lara? Spiro. Spiro Pero Dragón. que tamén tedes no un día un xogo, tamén no capítulo 3, bueno, tedes aí 16 capítulos, escolle de xogo, e a partir de aí, pois deixadvos perder polo resto, que a verdade que tanto, mira, eu traballo relativamente pouco nese, está falando unha de xente moi ben, moi bonito. Non xogamos máis, non, isto os luns imos por máis. No podemos tirar para atrás, que temos máis dun ano aí para xogar de xogos, pero non xogos máis. Está aquí a xente dicindo. Imos pola mensaxe que primeiro que chegaron ao Twitch, así que imos primeiro sobre o Dredge. Decíanos por aquí que estaba nominado a Mellor Indie nos Game Awards. Non sei se estaba ese, entendo que sí, se o puxo, pero tamén estaba o Dave the Driver, que dinos pa aquí Fatex 03 que xogou no fai pouco, que está chulísimo, e están en indie. Que pasa? Que hai xente queixándose que, polo visto, igual non é tan indie, incluso por coñecemento de alguna empresa desenvolvedora. Non o pillei, non me cadro de ver, non sei se vos tedes algunha referencia. Eu vi un tráiler, era un poquinho un gameplay, e a verdade é que ten boa pinta. Sí, está aí na miña lista, dos que hai que botarlle un ollo. Ben, chega o comentario, creo que este non é a primeira vez que sae este xogo. Dinos que a primeira experiencia, Ainhoa Martínez dinos que a primeira experiencia de pesca en videoxogos foi a super divertida casa de Goofy. Eu creo que isto saiu xa para... Wow. Deste xogo saiu algunha vez. Bueno, Pois eu non... non caio. Que creo que un de Play 1 ou Play 2, non lembro mal, ten minixogos. Creo que iso debe haber algún minixogo de pescar. Como aquí non hai minixogos, aquí hai medo, This is Lax, que a súa última experiencia foi coa pesca submarina no Subnautica. Entendo que foi un pouco como ir pescar no Dredge de noite. Ui, que estaba aquí buscando as imaxes, hai unha persoa que hoxe gravamos aquí programa. Temos convidada importante o venres no Recuncho. Logo facemos así medio teaser, que se chama. Mejotis dino que técnicamente o primeiro xogo no que podías pescar que xoguei eu foi o Age of Mythology, enviando un pesqueiro por Robalizas. Pesca claro. de arrastre, estaremos falando neste caso. Tamén nos di Ainhoa que o Stardew Valley, que por suposto podes pasar días do xogo buscando peixe que falta.
mensaxe que me... Igual que está Rodo Valley, tamén está o Animal Crossing. Tamén tens que pescar moito. Aproveitamos para recuperar o do Animal Crossing, que dende por aquí Slags, que tamén tiña moito tema niso da pesca. Bueno, aí, ben fiado. E despois do comentario da Ainhoa sobre Stardew Valley, a mí lembrome que vou anotar o Sea of Stars, isto é meu, no Sea of Stars tamén está a indie, o sea, tres xogos indie que teñen pesca. Veis un patrón aquí, mínimo, que non sei os outros se teñen. E tamén un patrón de barco. Skies of Arcadia, que había pesca creo que no aire, porque Skies of Arcadia eran barcos voadores. Si, non, estou seguindo que non. Skies of Arcadia era con barcos voadores, pero tamén tiñas bancos de peixes que iban polo aire. Creo que tamén había unha mecánica de, por lo menos, cando vas polo mapa mundi, tipo mapa mundi de RPG clásico, de 3-bit tamén, pois creo que tamén estaban os peixes, dabas aí o botón, algo pasaba. Falo un pouco de memoria, porque é un xogo que fai como 20 anos que non xogo. En breves se caemos. E creo que estou polo Twitch. Xa sería todos os comentarios que temos no Twitch. E imos ao Instagram, que foi onde deixamos a pregunta esta semana. E temos primeiro a MN Carnaval, que nos di o do Zelda Ocarina of Time, que xa falamos del, e o minixogo do Mario Party 64. En a parte no Instagram, pues Mejutis, que tamén anda por aí polo chat, dixo tamén o Dave the Diver, foi unha moi boa experiencia xogable, así que é unha persoa que o recomenda, habrá que poñerse iso. E Miguel Beitos dinos tamén Stardew Valley ou Red Dead Redemption, que non necesitaban iso, pero mola para facelo. E pechamos con JPV, que nos di que os peixes lendarios do Red Dead Redemption 2 xogazo ata a hora de pescar. Así que tamén notamos aí o Red Dead Redemption, tamén pois un xogo tamén amplísimo, e tamén amplísimo de cousas para facer. Pode meterte no salón a xogar o póker, en fin, é un problema. Cando pode facer tantas cousas a veces é que onde está o xogo? Despois espallaste un pouco. Engadimos, mira, outro JPV que tamén anda aquí no directo, tamén pillamos agora. Di Fatex a pesca nos Monster Hunter, tamén non acabo de comprar. E di, porque está respondendo a JPV como xogo con pesca sen sentido, Final Fantasy XV. Sí, está aí. Non lembro que para que valía. Eu xoguei no. A min, o sea, xogos de pesca valme como dis, mira, esta consola que gráficos ten. Como refresco. A min o que único o que me gusta do xogo de pesca. Pois me gusta o de Bit, porque mira, fai efecto aí de que refracción extraña na baixo auga. En fin, esas cosas. E apúntanos última cousa, mini cosa. Dato curioso, cando mandabas os barcos pesqueros do Age of Empires 2, se activabas a rudimentaria por aquel entón inteligencia artificial. Os barcos tiñan tendencia a ir a Robaliza, preto do porto de Corme. Pois con este dato tal, pechamos a nosas respostas que temos en Recuncho Games. Sabedes, no Twitter e Instagram deixamos cada semana por xal. Tamén hai en @ReconchoGamer a pregunta, e tamén pues, informamos de varias cousas como os próximos vídeos. Pechamos xa ahora aquí un momento. Próximos vídeos, mañá, por fin, porque despois de perder un disco duro xa está recuperado. Mañá teremos vídeo do Mario Kart cos 96 circuitos ordeados de peor a mellor. Un total de 96 circuitos. E hai 40 minutiños longos de vídeos de circuitos de Mario Kart e chistes malos, unha media de 2 por minuto. Hai algún bob, creo tamén. E o venres teremos, a ver, isto non sei como cebalo. Tiña pensado facer aquí un cebo ben. Vamos a ver. Vamos a enseñar aquí. Ponte a foto. A ver canto se ve. Aquí está. Pois va, imos ter esta persoa aquí. Quen pode ser? Non sabemos. Imos ter esta persoa. Esta persoa estará o venres na canal de YouTube de Reconcho Gamer xogando ao xogo das pombas que cantan. Son pombas que cantan, vale? Tamén escollemos eso porque vai unha pomba que canta. Xa está, ata aquí de pista. En nada desvelaremos mañá, porque non hai máis días para facer tal. Efectivamente, casi, ya repite. Creo que ten unha letra en común. Pois nada máis, os pareces claramente non é Gerard Piqué. Claramente non é Gerard Piqué. E lembrade que se vos perdedes algún directo, tedes na canal de YouTube todos os podcasts que estamos saindo, ou no Spotify ou demais. Así que, nada, buscades aí Recuncho Gamer Ratas, por exemplo, que non bichedes o último, pois aí está. Así que non se perdeu. Aquí non se perde nada. Se alguén di ratas, facemos un coso de ratas. De que tiñamos que facer hoxe? De cabelos, efectivamente. Nada máis, podcast da semana que ven, mentras que busca a música. Estará conosco Adrián Suárez, que falaremos, en principio van a estar Ángela Triana e Rita,
Así que falaremos do Elden Ring, que tamén Adrián Suárez moi coñecedor da obra de Miyazaki, así tamén pois afondamos sobre o Elden Ring e xa acabamos, xa un pouco modo terapia Ángel e máis eu, tamén xa acabamos de curar iso que nos deu o ano pasado co Elden Ring. Así que convidamos vos o martes que ven e mentres tanto sigue a programación no Recuncho Gamer tanto en YouTube, Spotify, iVoox buscar Recuncho Gamer por aí saída. Así que como sempre un placer, John, Lara, Prazer é todo meu. e tamén a toda a xente que andades por aí. Lembrade que estades no YouTube, se vos suscribides tamén axuda, que vayamos chegando máis xente tamén aí para, bueno, pues, que nos axuda tamén a ir facendo máis cousiñas. E nada máis, pasade boa... Diñeiro no Patreon, diñeiro no Patreon. Give me the money. Campaña agresiva de John. Sí, son poli malo, Lara, ti es poli. Infiltrada. No, infiltrada. Nada máis, saúdos, ata a próxima, vémonos. Saudiña. Chao, chao.